Que tal, saúdos? Pleno na Deputación de Pontevedra co turismo e a vaga de lumes do pasado mes de outubro como protagonistas. Isto é Pontevedra 10. Comezamos. O turismo e as axudas tras a vaga de lumes do pasado mes de outubro estiveron de actualidade no pleno da Deputación de Pontevedra. Os populares dixeron que o ente provincial debería asumir máis autocrítica. Dende o goberno da Deputación apuntaron que eles traballan arreo en materia turística. En canto á loita contra os lumes, indicaron que esa é unha materia que depende da Xunta, pero onde eles realizaron máis investimento que o goberno galego. No pleno desta xornada tomou posesión do seu cargo don Ángel Rivas González, que substitúe na Deputación a David Regades. Polo tanto, nas filas socialistas, sobre a mesa desta xornada, varios temas e varios asuntos a tratar. Un dos primeiros, o turismo. O PP criticou que o goberno provincial non enviase os reforzos prometidos e necesarios para as oficinas de turismo ao longo deste verán. Non é normal, poñemos o exemplo de Sanxenxo, que despois do 15 de agosto lle chega o personal de reforzo ás súas oficinas. Non é normal que en Baiona a día de hoxe non teñan personal de reforzo por parte da Diputación. Logo eu creo que aí non se funciona ben, creo que se debe de mellorar, e o que lle pedimos é que tomen isto simplemente como un traslado dos propios alcaldes e que realmente é unha crítica constructiva, porque desde o Partido Popular apoiaremos sempre a labor dos traballadores de turismo Rías Baixas, apoiaremos sempre a labor de turismo de Galicia, porque entendemos que é fundamental para toda a comunidade e é fundamental, en este caso, para a nosa provincia, que é onde nos atopamos e onde temos competencias. Para solucionar este problema, dende o PP piden unha reunión urxente con todos os concellos da provincia para analizar a situación deste verán, algo que o goberno bipartito non comparte, porque xa vai a ter lugar esta reunión no mes de outubro, polo tanto, non a ven necesaria. E, dende logo, a convocatoria que fan de solicitud de convocatoria da mesa é que figura no plan estratégico, é moito máis amplia, é o sector, é os concellos e todos os implicados. Xa o facemos, o estamos a facer, incluso algunha xa extraordinaria petición tamén do sector e de concellos. Polo tanto, a vamos a ter en outubro e se vai a avaliar bastante máis do que ustedes propoñen, porque o plan estratégico é fruto do diálogo e do consenso con todo o sector. Están encantados, por certo, de que se siga contando con eles. A presidenta tamén quixo falar desta materia e dixo que os concellos tamén deben de realizar os seus deberes. Pese a isto, dixo que en materia turística a Deputación está traballando arreo para obter os mellores resultados. E, polo tanto, o problema está na xestión deses concellos. Por certo, teñen que ser os concellos, os que teñan contratados, si consideran que son fundamentais, a persoal. Teñen que sacar prazas de funcionarios para cubrir a información turística, sin é tan importante. E saben que ocorre? Que non o fan porque, cando vostedes gobernaban, obrigaron a que non se poidera contratar persoal. Rajoy obrigou a que non se poidera contratar persoal nos concellos e, polo tanto, non o poideron cubrir. E esta administración a que está facendo que poidan cubrir con este servicio. Unha moción do PP que quedou rexeitada cos votos en contra do PSOE e do BNG. Outro asunto que estivo sobre a mesa na xornada foron as axudas da Deputación aos concellos da provincia afectados tras a vaga de lumes do pasado mes de outubro. ¿Dónde están esos 90 millones de euros? Es lo que les preguntamos desde el primer momento. Si recuerdan, señores diputados, tuvimos una moción muy parecida el pasado noviembre, donde decíamos que esos 90 millones de euros no salían las cuentas por ningún lado, que no sabíamos de dónde habían sacado la cifra y que era una cortina de humo, que estaban ustedes vendiendo humo, pero que realmente al final esos 90 millones de euros no iban a aparecer por ningún sitio. Luego empezaron a explicarse que si estaban dentro del plan concellos, una serie de cuestiones que eran excusas, porque 11 meses después de esos incendios y de su anuncio, de esos 90 millones de euros no se sabe absolutamente nada. Unhas axudas que dende o goberno provincial deixaron claro que foron máis que cuantiosas. Pese a isto, quixeron incidir en que a política forestal depende do goberno galego e non das deputacións. Y la pregunta que hay que hacer es quién tiene la responsabilidad, y la tienen ustedes. Claro, ustedes están en un esquema en el que ya lo vimos en la moción de son
dan aquellos donde gobiernan ustedes. Pero ¿sabe cuál es el problema cuando usted utiliza demagógicamente las 4 víctimas? Que la política forestal de la Xunta es un desastre, pero un desastre completo, y no lo decimos nosotros. ¿Sabe usted que Galicia es la comunidad donde se producen más incendios? Esto seguro que tiene que ver con la nefasta gestión del señor Núñez Feijóo y del señor Rueda. Pero lo que es evidente, y remato, y es incuestionable si atendemos a los números, claro, si hacemos demagogia, es que ninguna administración puso más recursos que esta de la Diputación de Pontevedra y que la Xunta de Galicia, a la que tanto defienden, solo 330.000 euros, absolutamente irrisorio. Unha moción que tamén saiu rexeitada cos votos en contra do PSOE, BNG e SON. A presidenta da Deputación de Pontevedra ofreceu antes do pleno unha rolda onde falou de turismo. Carmela Silva anunciou a concesión de 1,9 millóns de euros por parte de Red.es, a institución provincial para a posta en marcha da iniciativa Tourist Inside Rías Baixas no marco das axudas dos destinos turísticos intelixentes. Que se trata? Que quere facer Tourist Inside Rías Baixas? Pois quere, en primeiro lugar, transformar digitalmente as oficinas de turismo coa implantación de mesas interactivas, servicios multimedia e incluso a implantación de puntos informativos virtuais para adaptarnos ás demandas do século XXI. Queremos tamén implantar servicios dirixidos aos turistas con aplicación móvil e unha forte aposta polo marketing online e a optimización do portal web. Queremos tamén digitalizar o territorio con sinalización digital que nos permita establecer un control de fluxos e comportamentos das e dos turistas. A presidenta quixo así manifestar que a aprobación desta achega para o lanzamento de Tourist Inside contemplado no Plan Estratégico de Turismo aprobado en decembro indica que se están facendo as cousas moi ben, xa que, segundo dixo, é a Deputación unha administración que recibiu máis recursos. Silva explicou que a través de Tourist Inside vanse transformar digitalmente as oficinas de turismo Rías Baixas mediante a implantación de mesas interactivas, servizos multimedia e incluso a implantación de puntos informativos virtuais para adaptar estas oficinas ás demandas do século XXI. Ademais, Tourist Inside vai permitir avaliar as ferramentas dirixidas ao sector empresarial. Neste eido, anunciou que se vai a poñer en marcha unha plataforma Open Data e un cadro de mando integral para explotar datos en tempo real e compartilos co sector. Finalmente, o proxecto vai lanzar unha plataforma de interoperabilidade para que o sector poida manter viva e actualizada a información e así tamén poder optimizar a promoción dos diferentes produtos turísticos que se vayan xerando. En a Deputación Provincial esta mañá tamén tivo lugar un encontro entre o vicepresidente, o asesor provincial de residuos e a economista xaponesa Kaoriki, da Axencia de Cooperación Internacional do Xapón, un encontro que afondou no proceso de compostaxe que se está executando en Pontevedra a través do Plan Revitaliza, un plan que sorprendeu e gustou moito a esa economista xaponesa. No reciclamos mucho orgánicos, todos juntos, entrando una bolsa y recogen alcaldía y lo quemamos, pero algunas personas intentando hacer compostaje, pero ustedes mucho avanzados sobre residuo orgánico. Yo vi muchos lugares en Pontevedra haciendo compostaje en mismo lugar, por ejemplo, lo que en lugar viven ancianos y también niños también. Estás a referir a residencia da terceira idade de Vilaboa e ao Príncipe Felipe. Después de almuerzo limpiamos 15 minutos en aulas y baños y otros lugares afuera también. No hay servicio de limpieza. Entonces es educación ambiental y educación de algo bueno.
O voceiro do PP en Pontevedra reuniuse esta mañá con responsables da Asociación de Promotores Inmobiliarios da cidade. Rafa Domínguez quixo trasladarlle o seu proxecto de cidade. A xuntanza serviu tamén para recoller as demandas deste colectivo, entre as que se atopa unha actualización do pexón de Pontevedra. Creemos que Pontevedra tiene que tener, y desde la alcaldía se puede hacer muchísimo más para que haya empleo, para que Pontevedra no sea la líder del paro, para que Pontevedra no sea la ciudad con menor creación de empresas. Entonces, creo que estamos reuniéndonos con todas las asociaciones de cierta importancia en Pontevedra para conseguir eso, que nos den su opinión, para poder trasladarlo después en nuestro programa las ideas que vamos a plasmar. Segundo Rafa Domínguez, é necesario que Pontevedra volva a ter emprego. Para iso sería imprescindible, dixo, a actualización do pexón para planificar máis solo empresarial, ofrecendo así espazo para as empresas que se queiran instalar e logrando con iso a xeración de postos de traballo necesarios para a cidade. Rafa Domínguez lembrou que todas as asociacións lle trasladan o mesmo problema, que queren ser escoitadas e que as súas reivindicacións e peticións se vexan reflectidas no día a día da cidade. E dende AG Pontevedra presentaron nesta xornada a Carreira das Empresas. Trátase dunha actividade marcada dentro do Pontapestor que terá lugar o 22 deste mes. Dita carreira consistirá nunha xincana na que os participantes, equipos conformados por 2 ou 4 persoas, deberán amosar as súas competencias para traballar en equipo. Os interesados poderán inscribirse de balde dende hoxe na web de AG Pontevedra ou en Pontapestor. A Asociación de Xoves Empresarios de Pontevedra presentou hoxe a Carreira das Empresas, unha actividade marcada dentro do Pontapestore que terá lugar o vindeiro sábado 22 de setembro ás 5:30 da tarde e que sairá dende a Praza de España. É unha carreira na cal os participantes deberán demostrar principalmente a súa valía para facer equipo, para ter liderazgo, para sobrepoñerse a todos os obstáculos que vayan encontrando, porque non é unha carreira pedestre normal, é unha carreira de orientación, como ahora nos indicará Ricardo, non? Entón, o que buscamos é fomentar os valores do emprendemento, da empresa, conxuntamente co deporte, non? Unha carreira que consistirá nunha xincana na que os participantes deberán amosar as súas competencias para traballar en equipos, liderazgo, toma de decisións correctas e resolver problemas. Os participantes deberán de formar equipos de 2 a 4 persoas como se fosen empresas e nomear a un líder. E, sobre todo, ter en conta que a decisión vai a ser sempre do equipo. Entón, tamén aí entra un pouco o xogo de os equipos que se enfronten internamente, que non, que decidan mellor ou que tomen malas estrategias. E, por último, confirmar que van a existir 2 categorías, unha de iniciación curta e outra de longa. A distancia aproximada, sempre falamos en orientación en liña recta, a distancia aproximada van a ser uns 4 km a curta e uns 6 km a longa e sempre vai incrementar en función das decisións que tome cada equipo. Os interesados poderán inscribirse na web de AG Pontevedra ou de Pontapestore dende hoxe. Os participantes recibirán unha bolsa cunha camiseta desta edición, un mapa e as instruccións. A Xunta de Galicia confirma que comezará as obras de construción da estación intermodal de Pontevedra no ano 2019. Os traballos terán un investimento de 5,5 millóns de euros. En agosto de 2017 asinouse o convenio marco para o desenvolvemento da mellora das instalacións da estación de autobuses e a mellora da intermodalidade. O Concello de Pontevedra pide á Xunta de Galicia que solucione os problemas de aparcadoiro no entorno do Hospital Montecelo aproveitando os traballos de ampliación do centro. Outra das medidas que reclama o Goberno local é a regularización dos leira parkings do entorno, parcelas privadas que se empregan para estacionar previo pago. O campus de Pontevedra recibe a 51 alumnos internacionais chegados de 17 países. En concreto, Brasil con 8 estudantes e México con 6 son un ano máis os países máis representados na comunidade internacional do campus pontevedrés. Por facultades, a de Ciencias Sociais e da Comunicación, que recibe a 29, é a que máis alumnado estranxeiro terá. Pinturas Alborada ofrécelles a Ollada de Giraldez.
Saúdos, hoxe estamos na Ponte da Barca, onde está a desenrolarse dende o pasado mes de agosto unha obra de reforma que non é, ni moito menos, a desexada pola meirande parte dos cidadáns ni polos concellos de Pontevedra e Poio. Baséase na reforma das beirarrúas e, sobre todo, das marquesinas e do alumeado. E outra das razóns ten que ver coa recente desgraza acontecida en Génova, coa Ponte Morandi. A inspección da Ponte da Barca, vencellada ás obras de reforma das marquesinas e das beirarrúas, ten que ver precisamente co colapso da Ponte Morandi en Génova no agosto pasado, que causou decenas de mortes. A partir de aí, o Goberno Central e os autonómicos, no noso caso a Xunta de Galicia, fixeron unha inspección do estado destas infraestructuras. A conclusión é que en Galicia tan só un 1% das pontes e viaductos necesitaban algún tipo de traballo de mantemento. Concretamente, no caso que nos ocupa, a Ponte da Barca ten grietas e filtracións de augas que requiren un tratamento que forma parte do contratado coa empresa Cibis Global pola Consellería de Infraestructuras. 151 anos exactamente nos contemplan os que ten a Ponte da Barca. Durante todo este tempo ten sufrido varias transformacións e todas elas devenidas basicamente da meteoroloxía, do efecto dos fenómenos climatolóxicos na ponte, tanto na propia estructura que está hoxe en día a revisarse, como ven tras de min, con eses andamiases, ata, por suposto, o que atinxe a propia seguridade e comodidade dos milleiros de peóns que diariamente cruzan por esta ponte que une os concellos de Pontevedra e Poio. Por lo tanto, seguridade e confort. Cúmplense os parámetros? Agardemos que sí. Saberémolo cedo, concretamente si se cumplen as previsións a finais de ano. Antes do remate das obras haberá unha proba do algodón. Trátase do peche por completo o tráfico desta Ponte da Barca. É unha trampa que, de algún xeito, aceptaron tanto a Consellería de Infraestructuras como o Concello de Poio a petición do Concello de Pontevedra. É que o goberno de Fernández Lores non se resiste á bella aspiración de pechar por completo a Barca e desviar o tráfico ás restantes pontes que temos en Pontevedra sobre o Lérez. Algo que en Poio non queren ver ni en pintura. Así que de momento será só eso, un experimento. Boas noites. Pinturas Alborada. Dale color a tu vida. O automobilismo quenta motores para esta fin de semana en Poio. O Concello acolle a 29ª edición dunha proba clásica neste deporte, a subida, a excusa. A cita será este sábado e tamén o domingo na estrada que une o Sartal con Monte Castrobe. A día de hoxe conta xa con 76 pilotos inscritos. Pois dende o Concello, primeiramente decir que, para nós, dende logo, é un honor que unha proba como esta se siga consolidando e xa levamos 19 anos, que cada ano vaya mellorando, que cada ano vaya subindo o número de inscritos, porque ademais creo que, logo o contarán eles, pero creo que este ano superamos inscritos con respecto a outros anos. Eso quere decir que sigue sendo unha proba atractiva, ademais, para todos os que veñen a participar en Poio. Tamén queremos dar as gracias a todos os participantes, porque non solamente melloramos en cantidade, senón en calidade. Todos os mellores pilotos de Galicia van vir a proba, entre eles o actual campeón, o que esperemos que repita este ano outra vez máis. Pilotos que este ano están sorprendendo con bons resultados, facendo moi bo traballo no campeonato, esperemos que o espectáculo este asegurado.
Entre os participantes destaca o local Alexis Vieitez, que chega a proba como líder do campeonato. O ano pasado tivo que abandonar a subida por unha rotura de motor. En esta edición afronta a cita, se cabe, con máis gañas. Ademais, unha vitoria en Poio suporíalle case deixar sentenciado o título autonómico. A escudería Buxa Motor pediu a colaboración dos afeccionados para poder garantir a seguridade. Por iso fixeron fincapé na importancia de seguir as instruccións da organización, evitando situarse nas zonas prohibidas. Estamos a venres, así que o único que nos queda dicirlles é que gocen da fin de semana. Vémonos o vindeiro luns. Adeus.